Moi bons días neste novo Ourense Fala. Hoxe temos un convidado moi interesante, don Cándido Gómez Vázquez. Bos días. Hola, buenos días. Ele é adestrador do pabellón de Liga Nacional e profesor da Escola Galega de Adestradores. A pregunta é clara. Primeiro, noraboa polos éxitos deste ano, pero, bueno, é unha temporada un tanto extraña. Como foi a presente temporada? Bueno, pois como dices tú, pois foi unha temporada moi extraña. De feito, a día de hoxe ainda non sei como chegamos a este resultado final, non? Empezamos con moitísimas baixas, moitos rapaces que se marchaban á división de honra. O equipo do ano pasado era un equipo en ese sentido moi bo, moi compensado, con xente de moita calidade. E claro, aí viñeron a pescar pois xente de Santiago, de Coruña, depois outros xogadores se marcharon incluso aos propios equipos da Liga Nacional da cidade. Entón, pois, o principio era terrible porque nos encontramos o primeiro día de adestramento un equipo base como é o pabellón con 16 xogadores para entrenar. Entón, eso non é normal, non? Incluso algún xogador do ano pasado, que quedaba do ano pasado, o primeiro día, sin confianza, me dixo: "Míster, a onde vamos con isto?". Entonces, dixen, bueno, tranquilo, chico, que isto acaba de empezar. Bueno, a verdade é que empezamos moi dubitativos. O equipo, todo o mundo decía, pero non vades a ser capaces de manter a categoría, non hai calidade, eses comentarios un pouquiño que lle minaban a confianza. Realmente tuvemos unha axuda moi grande porque o calendario nos beneficiou ao principio. Xugamos co Lalín, co Villalbés, unha serie de equipos que despois, durante o ano, se demostraron que iban a estar abaixo, estuveron na zona baixa da tabla. Fomos capaces de ganar eses partidos e, pois mira, fomos subindo, deixando a 7, 8 puntos as plazas de descenso. E aí, pois, foi un momento que o equipo dixo, bueno, pois, empezou a xogar máis tranquilo, non? Empezamos a desenvolver outros sistemas de xogo incluso máis ofensivos e, bueno, fomos capaces de empezar a controlar algún partido. É dicir, tiñamos o contrario onde queríamos, roubábamos onde queríamos. E hai un momento que eu creo clave da temporada que damos coa tecla. Dicir, como vamos a xugar, porque eso no fútbol é moi importante. Un equipo ten que saber a que xoga. Sobre todo facendo equipo, non? Un pouco resumindo, Exactamente. porque O Getafe, por exemplo, en primeira división, sabe a que xoga. A xente o critica, que isto, que non sí, sei que, pero sabe a que xoga e consigue un rendimiento máximo dos seus xogadores. Entonces, eu creo que ese foi un momento clave de que o equipo foi consciente de que tiña forza. E aí entrou unha palabra que no fútbol é moi importante, que é ambición. Dizer, vamos a por máis. Xa temos prácticamente conseguido o que a xente decía que nos iba a ser moi difícil, vamos a por máis. É dicir, mellor autoconfianza. E hai unha serie de partidos dous partidos para min, sobre todo o do Areosa. Eles eran conscientes de, bueno, o Areosa en Vigo nos deu un repaso de fútbol tremendo ao principio da Liga, pero aquí na primeira media hora nos lle pasamos por encima, pero volado. Entonces, volaban os xogadores, confianza, ambición, éramos capaces de roubar, de definir, de entrarlle por cualquier lado, por direita, por izquierda. Oye, pois en ese momento o equipo, pois, incluso colleu ese tope de confianza de ir a por os partidos. E, bueno, se demostrou incluso o último día dos últimos partidos que xugamos, ganándolle aquí ao Celta, o primeiro partido que perdían na temporada e realmente, pois foi, digamos, un poquinho a guinda, non? De que levábamos 14, 12 ou 13 xornadas sin perder, coa última foron 14, e aí xa era un poquinho esa confianza que transmitía o equipo. Incluso o último día en Oira, que xogamos coa Ponte. era o que che ia preguntar, cal foi o voso último partido antes do tema do COVID? Sí, co Orense Club de Fútbol, é dicir,
pois isto que teñen os equipos grandes, que cando tú estás nese momento de confianza, eres capaz de puntuar sin xugar ben. Correcto. Non? Sí, sí, sí. Bueno, e sobre todo hai que destacar a campaña da casa, as ligas realmente donde un consigue os puntos en a casa, e aí só perdemos un partido que foi co Depor, e para eso tiñamos ganado no minuto 89 de partido. Foi unha cousa moi rara, pero bueno. Son cousas que pasan. Este é un pouco o resumen da confianza e como foron os xogadores cambiando pois dunha falta de confianza, nunca mellor dito, e dubitativos e tal, a encontrarnos un equipo que transmitía poder, que transmitía forza, que transmitía pois que encaraba os partidos de outra maneira ao final, non? Sí, porque como foi o final tan abrupto desta temporada? É dicir, comunican vos un día que xa non tedes que ir entrenar, imagino, polo tema este do COVID, e despois, contame un pouco, como foi este final de temporada tan raro, tan sumamente extraño? Pois sí, pois realmente foi así, como dices tú, decir, de repente nos dicen, bueno, a partir de mañá está cerradas as instalacións, non se pode entrenar. Entonces entran as dudas, vamos a seguir entrenando, darlle planificación aos rapaces para que fagan a casa, incluso ao principio lle mandei unha serie de adestramentos, hasta que, claro, xa vin que, que era unha tontería porque isto iba para largo, non? Entonces, Mm. non iba... Entonces, dixen, mira, intentar mantervos en forma, pero non sabemos cando vai a rematar isto, entonces, cando sepamos, pois entraremos xa en unha fase de adestramentos con respecto ao que nos mande, non? Pero despois entrou tamén as dudas de que iba a pasar co equipo. Me preguntaban, a veces por videoconferencia, falamos varias veces entre o grupo, mister, ¿qué va a pasar? Que vamos a ascender, vamos a tener que jugar un playoff, vamos tal, estaban lógicamente nerviosos. Despois empezaron a filtrarse noticias de que sí que ascendíamos, despois de que non, depois que non iba a haber ascensos, que iba a quedar todo igual. Incluso ahora, cando xa a Federación había dado ok de que non había descensos e que se iban a ascender os dous equipos que en principio estaban en posición de ascenso, pois saliu unha noticia fai unha semana dicindo todo o contrario da Federación. Parece que foi un erro, non? Pero bueno, nos hubiese gustado ascender no campo, rematar a tempada no campo, pero non foi así. Decir, o bonito sería pois eso, o último día ou cando consigues os puntos que che dan ese ascenso, pois realmente hai unha festa no campo, nos falta eso. Eu Desfrútase creo que máis, non? sí, pero bueno, hai unha decisión que han tomado desde a Federación. Por a nosa parte, tomámoslo como un premio ao traballo, a humildade, ao que fixemos durante o ano. Fomos un grupo, un equipo moi humilde, moi traballador, e eu creo que non merecemos ese premio porque se alguén, eu levo moitos anos adestrando e realmente se hai un equipo que en este momento mereceu un premio, pois foi este que tuve este ano, non? Sí, un pouco nesta liña o que quero apuntar é como estades diseñando xa o equipo para o ano que ven, non? Porque eu imagínome que isto está un pouco todo parado, pero vos xa estaredes traballando xa tanto nos obxectivos do ano que ven como no equipo do ano que ven, non? Como vedes Bueno, vos xa a reanudación do que ven sendo a temporada? Porque imagínome que algunha información teredes. pois a información sigue sendo confusa, porque realmente ahora mismo sabemos que vamos para a División de Honra. Quizás sea unha das categorías que menos vai afectar, porque realmente esta categoría con 16 equipos era unha salvajada, porque Mm. descendían 4 equipos de 16, pero hai 8 ou 9 que non descenden nunca. Ajá. Celta Deportivo, Santander, Gijón, Oviedo. Entonces, ao final, te xugabas entre 7 ou 8, 4 descensos. Entón, eu creo que agora vamos pasar a 20 equipos, que a mellor despois o ideal sería reducir a 18, pero incluso se está a falar de que pode haber dúas fases, 2 grupos de 10, e depois xugar un playoff
por o título e outro para baixo. É dicir, que a nivel federativo hai moita confusión, non teñen claro, non? Eu creo que o primeiro foi tomar a decisión de como iban a ascender ou descender os equipos, e agora pois tendrán que organizar a competición, non? Sempre con isto COVID aí entre comillas soplándonos nas orellas, non? Con respecto ao grupo, eu, por a miña parte, o primeiro paso da directiva foi falar conmigo, eu tiña pensado deixar o equipo, se o equipo continuaba a Liga Nacional, pero que, bueno, xa queimei unha etapa de 3 anos, hai máis xente como entrenador dentro do clube da cidade e tampouco pode ser un tapón Sí, sí, para os sí. demais adestradores. Bueno, pero bueno, tamén en División de Honor a directiva confía en min e eu para min pois, é un reto importante tamén pois, deixar o equipo na categoría. E agora o traballo principalmente, despois de confirmar que iba a seguir, pois eu di unha lista de xogadores que sería interesante incorporalas ao equipo. Nos quedan 8 xogadores do ano pasado, sube o equipo que estaba xogando na Liga Galega, prácticamente inteiro, bueno, sería interesante tamén incorporar pois eses xogadores que eu din da lista, e eu creo que a directiva en este momento está facendo contactos para ver esa posibilidade de que esos xogadores que están aí pois se incorporen, non? Mm. Entonces, bueno, ese é o traballo. Agora, se pasamos á segunda fase, temos previsto pois xa facer un traballo presencial, directiva, entrenadores, e empezar un pouco a falar xa con xogadores e tal. Pero, bueno, agora tamén estamos un pouco á expectativa. Tempo temos, porque realmente estamos no mes de maio todavía, pero, bueno, sin prisa, pero sin pausa, non? O tempo corre, non? Cando te das conta xa Sí, estamos en setembro, xa a volta da esquina. eh, exacto. Pois outra das preguntas que temos aquí no tinteiro que me parece moi interesante, sobre todo unha cidade de deporte como en Ourense, non? Eu penso que é unha cidade que lle gusta moito o deporte, e que hai moita xente practicando deporte, teria que haber máis como sempre, teria que haber mellores instalaciones como sempre, pero eu penso que Ourense é unha cidade de deporte, sobre todo de deporte base, non sei como ves ti. Bueno, sí, efectivamente, que aquí eu creo que, de feito, en moitas categorías, nas categorías base, é raro porque pasa o seguinte, decir, nós en categorías infantiles e nos somos capaces de codearnos con calquera, non? Hmm. Aí tiñamos un momento, tiñamos dous problemas aí. Primeiro, que como somos unha boa canteira, os equipos grandes de Galicia, chámese Celta e Depor, cada vez os bons xogadores nos veñen a quitar cada vez con menos edad. Entonces, pois, sí, alevines infantiles, facemos grandes campañas, pero a partir de aí nos levan os xogadores, non? Agora tamén entrou nesa disputa o Lugo últimamente. Pero, bueno, eu quero dicir que o fútbol orensano goza de boa saúde, de forma, en este momento, sobre todo na categoría base, se mellorou moitísimo nas instalacións. Hmm. Recordo cando só tiñamos o campo de Oira de césped artificial, depois foron entrando os demais, hoxe hai moitos, incluso a nivel na provincia, que Severín, que Xinzo, que outro, decir, afortunadamente, e cada vez os sintéticos tamén son de mellor calidad. Despois hai un paso moi importante que deu tamén a Federación Galega de Fútbol, que foi a obrigatoriedade de que cos equipos estuvera sentado un adestrador, Hmm. as titulacións. Cada vez hai técnicos máis preparados e iso tamén, a parte das instalacións, mellorou tamén a calidade dos xogadores. Eu Os penso equipos que é están... importantísimo, máis do que a xente pensa, porque agora mesmo eu penso que hai moitos adestradores que teñen un moi bo nivel na provincia, non? Moi bo nivel. Efectivamente, efectivamente. Porque unha cousa é, como se entrenaba antes, pois, eu fago o que me fixeron a min. No, pero o Ah, fútbol cambiou moitísimo, é dicir, antes eu recordo cando eu saquei o primeiro título no ano 82, non entrenábamos a futbolista, entrenábamos a atletas. ajá. Que si farle, que si interval, que si carreira polaca, que circuitos, son adestramentos pensados no atletismo, non no fútbol, non? Sí, sí. As carreiras continuas, aquelas de interminables.
E hoxe, pois, afortunadamente, o fútbol cambiou moitísimo e todo se adestra no aspecto técnico-táctico e o balón está presente en prácticamente todos os adestramentos, non? Desde o principio ao final. Entón, claro, aquela persona que non se recicla, que non pasou, que non estudia, que non se pon ao día, pois sigue entrenando pois, o que lle enseñaron a él. Pero eso está, desde logo, hoxe non se pode facer, non? E entón, esa formación de adestradores incidiu positivamente no fútbol. E ahora mismo, pois, temos en adultos, eu creo que a maior cantidad de equipos, tanto en preferente como en terceira, que nunca houve nesta provincia. En xuvenís temos 3 equipos en Liga Nacional, temos equipos en División de Honra e equipos en Liga Galega, é dicir, que nese aspecto mellorou moito porque os adestradores e os xogadores están moito mellor formados. Tamén mellorou, por certo, e quero romper unha lanza aquí, a favor do arbitraxe. O arbitraxe está moi ao corrente da normativa, os árbitros cada vez son mellores no campo, dá gusto, pois, realmente, pois, creo que o nivel deles tamén mellorou moitísimo. Se forman, teñen, vamos, eu vexo que moitas veces damos clases ali da Escola Galega de Adestradores, vexo as súas aulas e Claro, como están en clases, como están actualizándose, e creo que isto tamén beneficiou moitísimo os equipos. E, bueno, a guinda un poquinho é este ascenso a División de Honra, non? Eu creo que o sí, fútbol orensano o necesita. eu creo que tamén. Sí, un xogador que ahora mismo ten que marcar, non é o mismo marcar a un xogador do Celta en Liga Nacional que con 16 anos que un xogador do Celta de 19 anos, de última etapa, que está preparado xa incluso para dar o salto ao Celta B. Tal Pero aí cual, che vai un tal nivel cual. de exigencia tremendo, tremendo. Eu quero tamén por en valor tamén o tema de que tanto o adestrador está moi ben formado, pero cada vez rodéase de xente que tamén está moi ben formada, non? Xente como poden ser, sobre todo, penso en preparadores físicos, penso tamén en nutricionistas, penso tamén, por exemplo, incluso en psicólogos deportivos, non? Xa xente moi formada en distintos campos que eu penso que tamén lle fai a vida máis sinxela ao adestrador profesional. Non sei como ves ti este tema. Totalmente de acordo, porque, bueno, aínda nos levan un poquinho de ventaxa en outras cidades como Coruña, sobre todo, Vigo. Coruña teñen ali o INEF e realmente veñen 4 ou 5 personas cando che ven un equipo de Liga Nacional Xuvenil, ven 4 ou 5 personas con eles, e dá gusto, non? Pois un ten a súa parte, entrenador de porteiros, que si tal, bueno, pero eu recordo que fai uns anos eu entrenaba a División de Honra, estaba eu solo. Claro. Facía de todo, entrenaba o porteiro, depois tal, os xogadores. É que iso tamén é moi complexo, porque é o que dis ti, o adestrador de porteiros, non? O adestrador de porteiros sabe perfectamente como levar un adestramento completo e, sobre todo, especializado niso, non? Pero que ti se tes que facer iso, tes que facer outras 20.000 cousas, eu creo que ao final é máis unha cuestión de tempo que de sapiencia tamén, incluso. Non sei se me explico. Sí, totalmente. É dicir, un adestramento ven durando hora e media no campo e un pouco máis, a nivel de, por exemplo, empezo unha charla cos objetivos e tal, e bueno, pero a partir de aí, si tú tes un segundo, pois que xa está pendente do quecemento, incluso da introducción do adestramento, tú podes estar facendo outras cousas en este momento supervisando. Xa o porteiro necesita, os porteiros necesitan unha persoa que lle dé un entrenamento específico, vale? Despois habrá unha parte do adestramento que se integren por medio de partidos condicionados ou partidos reducidos ou tareas integradas en donde se traballa pois xa un poquinho que o porteiro pois tamén forma parte desa tarea. Pero ao principio necesita un entrenamento específico. E claro, pois tes unha persoa pois que programou un adestramento, que ten unhas directrices que falaron contigo, que se sentou contigo, pero que a partir de aí ten que volar e que analiza incluso o fin de semana que tú estás un pouco pendiente do xogo, pois esa persoa que é o entrenador de porteiros ve
aquilo que adestrou con ese porteiro, se efectivamente pois, os saques co pé están ben feitos, se fixo boas temporizacións, se as salidas foron correctas. É dicir, necesita unha charla con esa persoa que o está educando e desde logo, pois, a división de tareas e a delegación de tareas pois, é fundamental para lograr un rendimiento óptimo en un equipo de fútbol, non? Está claro, porque aparte que un só faise moitísimo costa arriba porque mellor hai cousas que se che escapan porque que non podes estar a mil cousas. É dicir, unha persoa sola no campo e que non pode estar o que fai o porteiro, o que fai o medio campo, o que fai os dianteiros por por un exemplo parvo, porque non ten 20 ollos. É dicir, bastante ten o entrenador principal con levar adiante o partido e sacar as súas ideas, non? E isto tamén ten que ver coa seguinte pregunta que se é doado ser entrenador de fútbol base. É dicir, eu penso que ten máis complicación do que a xente pensa. Bueno, depende que aí dentro digamos, do fútbol base hai dúas etapas, non? Digamos, a etapa de iniciación, en que ao mellor, pois sí, que un adestrador prácticamente está con todos á vez, porque estamos falando de 8, 9, 10 anos, Hmm. como o inicio, e aí as ideas do fútbol pois son xenéricas, que é un ataque, que é unha defensa, como colocarse, como empezas cos diversos conceptos básicos de marcaje, de desmarque, de tal. Bueno, digamos que metodolóxicamente aí, pois incluso é moi importante a demostración, non? Entón, por eso en esa edade é importante que o entrenador non de grandes charlas, sino que demostre, é dicir, o balón hai que pegarlle así hai que poñer o pé, así se controla, así se fai. Entón, en esa etapa o fútbol base é moi gratificante. O neno, o adestrador, para el é Dios. Eh, e esa gratitud que che demostra día a día no adestramento, eso realmente gratificante, moi agradecido. Veñen sempre todos os papás, se implican, chaman, non sei que. Vale. Depois entramos nunha etapa xa de formación máis importante, máis especialización, non? E incluso na edad que estou eu xa entramos no rendemento, vale, no juvenil, pero na outra etapa do fútbol base, esa segunda etapa de formación, pois aí pois realmente o chaval xa empezan hai que desprenderlle ese egoísmo a nivel grupal que ten a veces, empezan a aparecer eses problemillas, tal, e aí sí que é interesante o que decías tú antes, pois incorporar xa igual a algunhas persoas, é dicir, que xa ao millor non pode estar un solo adestrador, sino outra persona que faga de poli bueno, poli malo, un psicólogo, unha persona, pois os chavales empezan a coller kilos, pois ao mellor unhos certos consellos dentro do club, pois se hai un médico que lle pode aconsellar, de como aos pais, oye, mira, pois este chaval pois ten que poñer un poquinho a dieta, porque senón, madre mía, onde vai? Sí, sí, sí. E bueno, se está ben organizado e tal, pois realmente é moi importante ir incorporando aí esas persoas. E depois está un pouco a etapa de rendimiento que empezamos en esa Liga Nacional, en que xa entran outros problemas. Entón, a especialización xa é tremenda. É dicir, o chaval, hasta en fútbol base, é conveniente incluso que xogue de lateral, que xogue de central, que xogue de dianteiro, incluso que nun adestramento xogue de porteiro, porque a mellor vai ser o seu futuro de porteiro. Sí, sí, sí. Pero, cando ten 17 ou 18 anos, pois xa entramos na especialización, xa entramos en entrenamiento, a veces individual, grupal e colectivo. A veces colectivo entra unha sola persoa como o adestrador, grupal é moi importante ter un segundo adestrador, pois eu vou a traballar coa defensa, traballa tú co ataque en este momento. Entón, xa hai unha serie de... É dicir, nós para entrar este ano en División de Honor, lóxicamente vou ter que ter un segundo, vou ter que ter un entrenador de porteiros, e vou ter todas as axudas posibles son boas. Porque o adestramento se reparte en momentos, en fases, e aí hai que ter persoas competentes ao lado e desde logo, pois,
aí, pois, ao mellor xa non é tan agradecido. Xa, Por é que o non que é dis tan ti. agradecido? É o que dis Por ti. A exemplo, parte do rendemento, porque tes que sacarlle un partido, por ser redundante, a ese xogador porque, como a él, vai haber polo menos outro no equipo. Entón, aí é onde entra a disputa de quen pode chegar a rendir mellor nese posto, non? Un pouco sí, pero nesa dicotomía. entran outros condicionantes. Entra, o resultado xa é importante. A Mm. parte da formación, Sí, sí, sí. hasta ahora só era formación. Ahora empeza a contar os resultados. Perder a división de honra é un problema grande para a cidade, como vimos estes últimos 4 ou 5 anos, que non a temos. Deixaron de salir xogadores da fábrica. Vale? Entonces, entran os resultados. Os pais pensan que algún teñen un fenómeno e mi hijo non juega lo que tenía que jugar. Porque xa non podes dar todos os minutos. Xa non podes facer todos os cambios no minuto 55. Entón, empezan a entrar unha serie de problemas e que a veces é bo por xogador, porque cando pase a adulto, pase un equipo de preferente ou pase un equipo de terceira, igual tamén ten que estar no banquillo moitos momentos. Entón, o sentido de equipo e o sentido de grupo cambia. Eu estou neste equipo para aportar cando faga falta. E o mellor se salgo 10 minutos ou 15 minutos e dou a volta ao partido ou cambio o signo que ten o partido, fixen un traballo importantísimo. Entón, o xogador ten que unha etapa difícil porque se encontra con uns problemas que hasta ahora non tiña. É dicir, entra, entonces, na etapa de rendimiento, pois veñen os problemas de xa do fútbol adulto, non? Entonces, bueno, Sí, esa era a seguinte pregunta que che iba a facer, que é aí, cal é a perdona que te implicación dos interrompa, pais, non? sí, pero Neste... bueno, termino, aí xa é Sí, menos agradecido. A por veces iso. chegas á casa e dices, para que sigo entrenando? Que problema me estou que traigo eu encima con este tema de tal, pero bueno. Sí, por iso a pregunta dos pais, non? Sobre todo nestas últimas etapas de rendemento, xa cando o rapaz, pois ten, eu que sei, 17, 18, 19 anos, cal é a implicación aí dos pais? É dicir, soles ver que teñen actitudes positivas ou hai de todo? Bueno, a ver, os pais son importantísimos, porque sin os pais non podríamos ter equipos de fútbol. Se o pai, sobre todo a nivel base, non trae o neno a xogar, se eu lle digo o neno ten que estar en Xinzo ás 10 da mañá e o pai non o leva, Xa. pois non tendríamos equipo. Entonces, aí son fundamentales. Eh, eu creo que nestos últimos anos se deu un paso adiante moi importante con respecto á educación deportiva dos pais. Se implementaron unha serie de medidas, ao acabar os partidos que os equipos de pequeniños, pois acaba o partido, saludan ao público e aplauden ao público, o público os aplaude a eles, e aí dá gusto ver como dá o mismo que sea o pai do equipo da casa, como o equipo da fora, cando os rapaces van hacia o público, hai unha ovación general. Entón, iso está generando, eu, por exemplo, que son xa dos equipos que non, cando eu adestraba aos pequenos non se facía isto, unha das cousas que me causou extrañeza foi precisamente cos xogadores que agora teño na Liga Nacional, Hmm. incluso un partido que perdemos 6-0 co Celta este ano, e collo o capitán e algún xa marchaba po banquillo e tal, e lle dice aos demais, al medio aplaudir a los padres. Dice, queiras que non, eso vai quedando aí. Depois, sempre hai algún pai que empeza a tal, pero eu creo que os pais cada vez, pois, esa educación de que o importante é saber ganar, saber perder, cando se perde estar ao lado do fillo, antes veías actitudes de, por que non le pasaste el balón a aquel, por que non tiraste tú, porque tal. Cada vez se oe menos, é dicir, o importante é ao acabar un partido, un neno de fútbol base, pois, que tal? Disfrutaste? Te lo pasaste bien? Venga, ya ganaremos outro día, non importa, oye, ou reforzar pois, unha xugada que ao mellor durante 40 minutos o rapaz xogou 10, vale, pero fixe unha xugada bonita, pois, oi, que jugada máis bonita hiciste allí e tal, igual. Entón, cada vez eu creo que os pais vai máis en ese sentido, non?
No fútbol que eu teño de maiores, bueno, de juveniles, 17 a 18, o que che digo, ainda non, esa educación ven pouco a pouco, ven da baixo. E ainda hai algún caso de un pouco como estamos vivindo ahora co COVID, non? Demasiado entendido, Sí, vale? bueno. O Hai de fútbol, todo, non? Porque que sí, no, importante saber perder. Que importante no, saber perder. pero o que lle digo aos xogadores é, de fútbol entende todo o mundo en este país, todo Xa, o mundo, vale? Pero sabemos de fútbol os adestradores, vale? xa. Igual que eu podo entender de medicina, podo che dicir a ti que para un catarro que tomes pois un paracetamol, vale? Pero ahora non che vou a decir como tens que facer unha operación de apendicitis, bueno, entendes? Entonces, para eso están os que saben. E dentro dos que saben, o que máis sabe do equipo é o propio adestrador. Eu, do equipo de Liga Galega, do pabellón, que máis sabe é Guillermo. Xa. Eu sou o entrenador da Liga Nacional, pero é que Guillermo sabe máis do seu equipo que a min, desde logo. E entonces, en eso é donde quizás algún pai todavía peca de que, como fixo ese cambio, como tal, pero tú estuveche durante a semana co equipo, Xa. sabes, incluso a veces nós facemos cambios para reforzar ao xogador. Eu si meto a un xogador 3 veces seguidas no banquillo e ao mellor, pois mira, vou a meter un día de titular, para qué? Para como mete este titular e me mete o meu fillo no banquillo que é titular? No, pois meto a aquel porque lle estou dando un valor, un reforzo positivo e o estou intentando ganar para a causa, non? E Xa. para formar grupo e formar equipo. Entón, bueno, eso a veces non se entende da grada e a nós nos critican bastante porque o resultado e os minutos que xoga o seu fillo xa son importantes. E entonces aí, pois, quizás tiña que haber un pouco máis de comprensión, non? E Sí, como lle digo a algún, unha labor mira, didáctica máis que outra cousa. claro, Pedagogía, educación. claro, exactamente. Bueno, pois ímolo deixar aquí. Non sei se tes algo máis que engadir. No, pois nada, agradecer a túa oportunidade un pouco para ir desta charla e, bueno, pois... Non será a última, non será a última. Vale. A ver se a próxima é presencial, Ojalá. que así Bueno, e danos nada, máis tempo pois, para sobre todo para non ter que esperar o tema este de ter que agardar aquí un remate de falar que é un pouco incómodo ás veces, non? Si, sí, tentaremos sobre todo chamar a xente do fútbol base, porque Ourense Fala é unha idea para os ourensáns, pero sobre todo para a xente que é de aquí, para a xente que se exprese, que fai cousas, e nós entendemos que o deporte é importantísimo, é unha das cousas máis importantes na vida, xa non só polo tema da condición física, senón tamén por todo o que se aprende, todas as habilidades sociais que aprendes, todas as habilidades de respeto hacia o traballo dos demais, que para min eso é importantísimo. Entón, pois ímolo deixar aquí, cando comece a temporada volveremos a falar, a ver como foi o verán, e nada máis. Moitísimas gracias por vir. gracias a vos.